Desde o sindicato Labrego Galego Comisións Labregas denuncian que o sector gandeiro galego está a vivir unha situación crítica provocada polos efectos secundarios da enfermidade hemorráxica epizootica e o repunte de casos de lingua azul, sen que a Xunta de Galicia estea tomando medidas para paliar esta realidade. Un ano despois do brote da enfermidade hemorráxica epizootica que afectou a milleiros de cabezas de gando en todo o país, moitas explotacións continúan a sufrir consecuencias sanitarias e produtivas graves. Ao mesmo tempo, estáse a detectar un incremento da mortaldade do gando ovino, especialmente en Ourense, vinculado á presenza de novos serotipos do virus da lingua azul, fronte aos cales as vacinas dispoñibles poderían non ser eficaces. Ante estas dúas alertas sanitarias exixen a creación dunha liña de axudas específicas e urxentes que permitan paliar os efectos secundarios da E, cubrindo os tratamentos veterinarios, as perdas en terras productivas e o lucro cesante derivado da caída na capacidade reprodutiva e produtiva do gando. Demandan tamén que a Administración recoñeza que a recuperación desta enfermidade non é nin inmediata nin universal e que se desenvolvan protocolos de control e prevención eficaces, tendo en conta as zonas con maior presenza de mosquitos transmisores. Así mesmo, consideran imprescindible que se informe adecuadamente ás persoas produtoras sobre a evolución da enfermidade e as medidas a adoptar. En canto á lingua azul, instan a Administración a recoñecer esta nova realidade sanitaria, a explicar con transparencia de que información dispoñen sobre os casos detectados e cal é o plan de actuación previsto ante a posible presenza de novos serotipos do virus.